Con esta nova acción que comenzamos agora e que se estenderá ata o 2013, cubriránse máis de 11.300 núcleos de poboación de toda Galicia, facendo posible o acceso á rede de máis de 250.000 galegos que ata de agora non podían conectarse a Internet. Polo tanto, unha vez rematada esta actuación, tamén coas que están en marcha, acadaremos o 94% dos galegos no 2013, tal como estaba previsto ao inicio do plan, terán acceso a Internet, ademais de, por suposto, ter especial prioridade aquelas zonas de cobertura estratégica para a Xunta de Galicia, aqueles puntos de servizos públicos como os colexios, as farmacias, as casas consistoriais, así como todos os parques empresariais e, polo tanto, dando cobertura a todos esos elementos claves que necesitan para o seu desenvolvemento. Quero resaltar que tan só un ano e medio despois do comenzo do plan, case 322.000 galegos que non tiñan acceso á rede xa teñen a posibilidade de conectarse. Isto supón unha reducción de máis do 41% da porcentaxe da poboación que non tiña ao inicio do plan acceso á banda larga en Galicia. Ademais de dotar de cobertura aos galegos que non podían acceder á rede, sobre todo facendo foco no rural galego, tamén o plan ten un dos obxectivos clave que Galicia sexa punteira en redes de nova xeración, en redes de 100 megas, tamén liña que está actualmente en marcha. Este plan está a desenvolver con diferentes operadores, con Iberbanda, con R e agora tamén con Telefónica, xogando un papel fundamental para achegar o rural galego ás novas tecnoloxías. E, por suposto, tamén co operador público Retegal, que está a xogar un papel fundamental para facer un aproveitamento de infraestructuras que xa dispón a Administración Pública e que, por tanto, optimízanse as infraestructuras en todo o noso territorio. Ben, o obxectivo a final de ano, o obxectivo que temos a final de ano, é que un total de máis de 421.000 galegos que non tiñan acceso a Internet dispoñan da posibilidade de conectarse. Polo tanto, un 87,35% da poboación galega. Con isto, melloramos a cobertura prevista ao inicio do plan en 4 puntos porcentuais. É dicir, que estamos por riba dos obxectivos que nos marcamos ao inicio do plan de banda larga. Nestas 5 actuacións que se iniciaron ata o de agora, a Xunta aporta 81 millóns de euros e consigue un investimento en telecomunicacións en Galicia, en infraestructuras de telecomunicacións, de 247 millóns de euros.